Moito ollo cos listados. Mima, cantos capítulos levamos xa do Digo Choeo? Aquí tedes a lista completa. A lista ou a listaxe completa, pero non o listado. A ver, que me explico. Lista pode ser unha enumeración de cousas, pero tamén unha raia máis ou menos grosa. Mira, hoxe veño cunha camisa de listas, ou veño cunha camisa listada. Pois sí, listado só pode significar algo que ten listas, pero non unha enumeración, que iso é unha lista ou unha listaxe. Digo cho eu.